Sí. Bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión extraordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que é ratificación da urxencia, que como xa pon no orden desta convocatoria, tendo por concluída a exposición pública da conta xeral do ano 2024, sen terse presentado alegacións á mesma, considerando en este caso indubitada a urxencia da rendición de contas ao Consello de Contas, resulta necesario proceder a esta convocatoria extraordinaria urxente. Establecemos un rol de intervención sobre iso. Alguén quere falar? Jorge. Bo día. A nós, ao noso grupo, nos gustaría saber cal é a urxencia, toda vez que, bueno, por lo que entendemos, o plazo sería ata outubro precisamente deste ano para traer estas contas e precisamente podría levarse a un pleno ordinario, como se pode levar ao pleno ordinario deste mes. Por lo tanto, do noso grupo socialista non consideramos que sea urxente e imos votar en contra desta urxencia. Vale. Algúna outra intervención? Sí. Bueno, que as contas non son a aprobación da conta xeral do ano 2024. Entón, non é hasta o plazo de outubro como pensaría. Gracias. Claro, non sei se entendeu. Bueno, nada. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é proposta de aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2024. Visto dictamen favorable por maioría, 5 votos a favor de Terra Galega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE. Na Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 11 de marzo de 26, rematado o prazo de exposición a público sen terse presentado alegacións, o seu presidente propón ao Concello Pleno aprobar esta conta xeral do Concello do exercicio 24 nos términos que constan en expediente, que está integrada por la conta do Concello de Narón, do Organismo Autónomo Padroado de Cultura e con documentación complementaria das contas anuais de COSMA. As contas anuais consolidadas do Concello de todas estas entidades. Algúna intervención? Román. Ben, bons días a todas e a todos. Pois nada, teremos este último trámite de aprobación da conta xeral correspondente ao ano 2024, despois de establecer os plazos que conleva este expediente en particular. Teremos aquí a esta aprobación definitiva. Muchas gracias. Algúna outra intervención? Jorge. Bueno, por a nosa banda, imos justificar e razonar porque imos votar en contra das contas generales do Concello de Narón. Por coherencia, xa noutros anos xa votamos en contra, manifestar que temos 2 puntos onde consideramos que existe opacidade e que existe unha intervención por parte deste Concello que a día de hoxe non se está facendo. O primeiro punto máis recente é onde temos COSMA. COSMA recentemente, aparte de que non se executou esa auditoría de xestión, que creo que é bastante necesaria para facilitar a transparencia e saber o resultado é unha imaxe fiel de como se está xorando o COSMA, pois as recentes noticias precisamente a conta do despilfarro de auga que se está cometendo no campamento de Freixeiro. Todo iso unido precisamente a esa demanda millonaria
que nos está interponiendo Ferrol en relación con esos 5 millóns que nos demandou, máis os 2,5 millóns que nos van vir agora de liquidación, fai necesario que estas contas que se traen hoxe, pois que non sean un reflexo fidedigno da realidade de Cosma. E despois, o Santa Santorum, o realmente o gran chiringuito que existe en Narón, o Pazo da Cultura. O Pazo da Cultura, xa no seu día o Partido Socialista, a conta de subir esas tasas inxustas e desproporcionadas, onde non se tocaba os espectáculos e só se tocaba as persoas traballadoras e as familias de Narón, xa daquela xa presentamos unha reclamación dicindo que non estaba axustada a lei e que facía falta que fora fiscalizada en este caso polos servicios de intervención xeral. Non se está cumplindo a norma. Se nos mandou unha contestación que de verdad que é digna de ler, porque basicamente o que ven a decir esa contestación que é certo que efectivamente non se está axustado a lei, pero se saca un plazo imaginario da manga para axeitarse a esa norma, polo cal, dende o ano 2018, entendemos que o Pazo da Cultura non ten a fiscalización que ten que ter conforme a lei. Estas contas que hoxe van ao Tribunal de Contas, polo menos que baixan co noso voto en contra. Que vayan co noso voto en contra, que vayan coa nosa advertencia. Porque temos claro que un organismo que xestiona máis de 2 millóns de euros e onde non hai ni un só reparo, e onde certos concelleiros fan certo concelleiro, quero significar e singular, fan dese chiringuito o seu cortello, pois mire, dende logo con noso voto non conte. Algún outra intervención? Geno. Sí, bo día. Bueno, antes de nada, agradecer a elaboración deste documento. Como sempre, na parte técnica confiamos no seu bon traballo. Agradecer especialmente a maneira de presentalo este ano, a maneira de como puidamos consultar, a verdad, que é moito mellor que outros anos e iso queremos agradecer especialmente. Hai unha cousa que ao ler este documento que sí que me ven á cabeza e quero preguntarvos ahora, non sei como están os orzamentos, se tedes pensado elaboralos, porque é certo que aparte esta política, lectura política, que pode haber desto, sempre o debatimos aí nos orzamentos, pero sería importante saber se este ano vamos ter ocasión de debatilos, porque, bueno, efectivamente, a parte técnica sempre estamos de acordo, pero, bueno, aquí podemos ver tamén un reflexo do que é o Concello de Narón. Hai unha cousa rápida que quero comentar, porque onte viña unha noticia no periódico como que Narón era o que encabezaba a baixada do paro así da comarca, non sei se en 20 personas, unha cousa así. E contrasta moito coas contas que hoxe estamos liquidando aquí, porque, bueno, se as vemos en fomento do empleo, é certo que iban unha partida de 342.000 euros, logo outra de 529, estamos falando dun orzamento de 40 millóns de euros. Pero tamén é certo que logo volveron a sobrar estes 342.000 euros, quedaron aí. En industria e enerxía, pois, de primeiras tampouco se iba a invertir nada. Despois, bueno, 132.000 euros, pero quedou en 6.000 euros. Quero dicir, moi pouquinho. E tendo 7 parroquias rurales co seu sector primario, en agricultura, gandeiría e pesca tampouco se fixo ningún investimento. Entonces, pois sí que é unha visión real de Narón, onde non se fan apostas por algunhas cousas e suerte que a xente aquí se busca ben a vida ela soa. Bueno, eu, sobre todo, eso, saber se vamos a poder este ano debatir uns orzamentos ou necesitamos facer unha lectura política de documentos técnicos. Nada máis, gracias. Algo outra intervención? Germán. Buenos días a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Hoxe debatemos aquí a conta xeral do exercicio 2024, que debe ser un instrumento fundamental de transparencia, control e rendición de contas diante da cidadanía. Pero, a realidade, reflite unha diferencia grande, non? O informe de intervención é preocupante, creo que debemos dicilo con claridade. En primeiro lugar, estamos ante unha conta xeral que non foi remitida ao Consello de Contas en prazo, algo que xa de por sí é grave desde o punto de vista institucional. E non foi remitida segundo o propio informe porque non estaban disponibles as contas anuais consolidadas, debido a problemas técnicos e incidencias de validación que aínda non están resoltas hoxe. Isto non é unha cuestión menor.
A normativa é clara. A conta xeral debe ir acompañada das contas consolidadas do Concello, dos deus entes como é Padroado de Cultura e como é Cosma. E, bueno, pois é un tema que a nós nos preocupa, que hai tempo que vimos falando destes asuntos e creo que, bueno, pois que siguen sin darlle solución desde a presidencia ou de quen corresponda, non? E creo que eso é fundamental, é importantísimo para unhas contas xerales e para dar unha transparencia e unha imaxe que se necesita. Despois, como vimos advertindo desde hai tempo, pois hai problemas técnicos, os informes deixan moi claro que houve incidencias durante meses, parte delas aínda siguen sen resolverse e isto impide cumprir cos prazos legais. E iso evidencia unha deficiencia de planificación e de xestión administrativa por parte política, porque creo que os políticos son os que teñen que poñer os medios aos técnicos para que poidan cumprir e facer as cousas en plazo como corresponde, non? E despois, desde este grupo, hai tempo que vemos reclamando de que, porque se ven nos informes que se salen desde a intervención que hai sobrecarga de traballo, que hai falta de personal, nos insistimos durante moitas veces de que era necesario dotar de personal a intervención para que as cousas se poidan facer en tempo e forma e vemos que seguimos dando largas e seguimos sin facer as cousas como se deberían de facer. Mire, a conta xeral é un trámite administrativo máis que unha ferramenta que permite saber como se xestionan os cartos públicos e o informe de intervención manifesta unha situación preocupante de xestión municipal durante o exercicio 2024. Emitíronse 245 reparos por parte de intervención, dos cales 235 foron levantados e resoltos en contra do criterio técnico. Creo que é importante isto. É dicir, a práctica habitual non é corrixir os problemas detectados, senón continuar adiante cos informes desfavorables, algo que é preocupante e que desde este grupo hai tempo que os vimos advertindo que as cousas non se deben facer así. E, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención porque entendemos que non se está facendo unha xestión política como se corresponde en Narón desde hai moitos anos e, polo tanto, non podemos estar a favor disto. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Dase por rematada a sesión. Bo día.